O prezo da tenreira está disparado. Neste ano aumentou un 12%. E xa é complicado atopala no mercado por menos de 20 euros o kilo. Os carniceiros alertan de que subirá aínda máis no Nadal. Cales son as causas deste incremento? Está relacionado coa dermatose nodular contagiosa? Moi caro, moi caro. A vaquiña polo que vale. Hoxe, no termómetro. 11:50 minutos da mañá, que seguimos en directo no termómetro. Pois efectivamente, moi caro. A frase que máis repetimos últimamente. No caso da tenreira, Bernardo, que hai detrás? O sea, é pola dermatose nodular? Pois non só, non é o único factor que influe. As enfermidades, pois sí que tiveron un papel importante, gromos como os da enfermidade hemorráxica epizootica ou casos de dermatoses como os que estamos a vivir en algunhas áreas, sí que influen, por suposto. A prevención, a vacinación e a perda de exemplares afectan directamente ao mercado. Pero hai máis. Podemos dicir que dende a pandemia o noso gando vacún está a vivir pois unha tormenta perfecta, poderíamos dicir, no mercado de gando vacún en España e, por suposto, tamén en Galicia. Vexamos, un verán seco influiu, claro que influiu. Houbo máis dificultades para mantelo gando, encarecéronse os pastos e os pensos, reducíronse os tamaños dos rabaños e de aí que houbera menos exemplares disponibles. Pero tamén se suma a inflación de materias primas e de enerxía, esa suba de prezos. Alimentar, transportar ou manter directamente as reses é moito máis caro que antes e eses custos pois acaban repercutindo tamén no prezo final que temos que asumir como clientes. En paralelo está a demanda crecente. En moitos países, entre eles España ou tamén os Estados Unidos, pois cae o consumo de peixe pois en detrimento de carne porcina sobre todo, pero tamén de tenreira, que é máis cara, pero que tamén se está a sentar como unha alternativa. E lembremos que temos tamén contado aquí no programa como hai países do norte de África ou do Oriente Medio que pagan un prezo máis elevado pola carne de vacún española e pola carne, sobre todo, de vacún nosa, a galega. Por iso, este conglomerado de motivos fai que o prezo desta carne de tenreira pois non toque teito. Onde podemos valorar a situación? Pois nunha carnicería. A ver, Belén, como afronta o sector a situación? Cales son as partes da tenreira que máis suben? Que tal, Bernardo? Se che parece, vou preguntar xa directamente a Bruno, que é carniceiro aquí en Narón. Pregúntanme, Bruno, cal é a parte da terneira ou cales son esas partes da tenreira que máis suben de precio? Bueno, subiron todas en general, o que pasa que ahora vamos camiño das Navidades e ao final solomillo, entrecot, chuletón, os produtos máis demandados son os que máis suben. Solomillo, pois, a mellor de 24, 25 euros o kilo, pois pasará a 30, 32, chuleta de pasar a mellor a 20, pois pasará a 24, porque ao final os carniceiros, pois, se temos moita demanda dese produto, temos que comprar suelto, e comprar o suelto, pois encarece o precio. Claro, e ti sí que estás notando que a xente que lle empeza a ser moi caro comprar tenreira. Aquí na carnicería notas iso, non? Notamos moito que a xente na cesta da compra pois queixase, non? Desto de que saca o tique, pero isto está moi caro, tal. Ao final sí que é certo que, bueno, dun ano para aquí, pois de cada mes e pico, pois repercute un poquinho o precio porque está subindo. Que está mercando a xente en vez de tenreira? Bueno, nosotros, a nosa carnicería, fomosla transformando xa de anos para aquí en tema de elaboración. Facemos moitos elaborados, a xente sí que está cambiando un poquinho as costumbres de comprar, pero bueno, a ternera baixou un poquinho o consumo, en elaborado subemos moito, onde metemos ternera para facer elaborados, e despois polo e porco, pois é unha das cousas demandadas sempre de toda a vida. Contabasme antes que se ti chegas a ter que poñer o precio real para ti ter as ganancias que tiñas antes, o chuletón tiña que estar ao millor nos 25 euros, os filetes nos 18, eso non o podes poñer, senón a xente non mercaría, e vos, claro, non estás ganando tanto como antes. Se ti comprabas antes a 4,50 a media canal de ternera, vendías os filetes pois a 10 e a 12, se ahora compras a 8 terías doblalo o precio. Despois facendo os candallos da carne, pois depende moito do rendimento do animal. Pero sí que é certo, de feito, as carnicerías tradicionales, se tuveramos que subir o precio por como compramos, teríamos que doblar o precio de fai un ano para aquí. E de cara a Nadal, ti crees que a xente aí se vai apretar o cinto, porque, bueno, son datas sinaladas, pero despois, para xaneiro, febreiro, aí vai haber problemas, Bruno? O grave problema creo que será despois de Navidades. Ao final somos un sitio de tradicións, non? As Navidades, os patrós sempre se celebran, a xente en Navidad comprará igual, mirará un pouco o precio, pero ao mellor non tanto, pero eu creo que a costa de febreiro, porque xaneiro ainda a xente consume, pero a costa de febreiro creo que se vai notar este ano.
Moi ben, moitísimas gracias, Bruno. E xa vedes, compañeiros, preocupación nos carniceiros polo alto precio da tenreira. Grazas, Belén. Bueno, pois unha constatación aí na carnicería de algo, eran moi interesantes, non, os factores que apuntaba aí María Bernardo. Eu quedaríame con un que salientaba, bueno, dicía Bernardo, foi un verán seco, o coste das enerxías, ollo, cuidado con iso. O caso, María, é que cada vez é máis complicado manter aberta, funcionando unha explotación gandeira. No, é que cada vez é menos rentable, non? Hai menos marxe de beneficio, en definitiva, cando alguén ten un negocio do tipo que sexa, unha explotación gandeira é un tipo de negocio, pois quere gañar cartos. Cando os gandeiros invirten tanto tempo, é un traballo tan sacrificado, non teñen vacacións, porque os animais comen todos os días, hai que estar pendentes deles, hai que porlles auga, hai que limpar o espazo onde están, é dicir, é moi sacrificado. E encima tes o desincentivo de que cada vez tes máis custos para conseguir os mesmos resultados ou vendelo ao mesmo prezo, un produto que ademais é dos máis valorados do mundo, porque a tenreira galega e o boi galego son dúas das carnes mellor valoradas e pagadas do mundo fora das nosas fronteiras en moitas ocasións, pois claro, o que toca en moitas ocasións é pensar en botar o peche. Claro, pero tendo en conta, Sosantón, o que significa, non, pro noso texido, xa non diría económico, social, non, todas estas explotacións que estén, que non sexa rendible, pois, non sei, é un drama, non? Bueno, cada vez hai menos explotacións, non hai máis, non? Sí, sí. Pero a partir de aí hai un efecto que é pois totalmente matemático, é dicir, pois os costes de produción son máis caros, temos unha marca Galicia moi importante, iso que significa que exportamos a moitos países porque demandan a nosa, entón é normal que sea máis caro. Decir, claro, pero que é un efecto totalmente... Pero que incluso con esa exportación que tú aí apuntabas, María, que aquí tamén o contamos no termómetro, Carla, que sí, Marrocos, estes países están demandándonos a carne, pero que estamos vendendo xa non coa ISP, dicir, claro, estamos enviando directamente os becerros porque é máis barato facelo así, non? Totalmente. A ver, hai unha frase que eu creo que resumiría o que vai ser o futuro, ¿no? Que no futuro solamente os ricos van comer carne, ¿no? Parece un tanto alarmista, ¿no? Pero carne en todo caso de vacuno, peixe de calidade fresco é o que nos espera, é dicir, que sexan manxares, produtos de altísima calidade de luxo, ¿no? E que dará, como decía este empresario carniceiro, pues quedarán outro tipo de produtos cárnicos, ¿no? Creo que isto é unha situación que non vai volver atrás. Onte mesmo falábamos do prezo de outras cousas que non volven atrás, é dicir, cando hai alzas no mercado, esas alzas se manteñen a pesar de que a orixe ou a motivación da alza pode cambiar, ¿no? Por lo tanto, isto creo que ven para quedarse. É importantísimo saber que canto máis pequena é a granxa, menos rentable é. Claro. Por lo tanto, hai unha necesidade de concentración. Pero, Carla, creo que estabas dando coquida da cuestión, porque de feito é que últimamente non deixamos de escoitar informes de todo tipo de organismos. A OCU hai uns días, a última, que apuntaba precisamente isto que estaba dicindo Carla, é dicir, que estamos abocados aos ultraprocesados porque realmente comer ben é un luxo, é dicir, é que imos á carnicería e o que lle estaba explicando aí ese home a Belén, pois ímonos ao porco, ímonos ao polo, pois porque a tenreira xa a xente non pode ir. Espérate ao polo. Espérate o polo, hai Miguel Ángel, non nos des disgusto. E o porco. Bueno, falamos aí uns días, non? Do tema a alimentación normalmente era o terceiro factor de influencia no IPC xeral. Este ano está a ser xa o primeiro factor de influencia no IPC. E eu quería subliñar a importancia de que ou a importancia que temos que darlle ao cambio climático. É dicir, o cambio climático está potenciando os vectores de contagio de moitas cousas que afectan as ganderías. O vemos na dermatose nodular no caso da tenreira, pero tamén
no caso das aves, tamén falamos aquí do que lle pasou ao pulpo e do que lle está pasando aos mariscos, os problemas que teñen os mariscadores, é dicir, para esta xente incrédula cos efectos de... O cambio climático termina nos bolsillos da xente. A alimentación é un exemplo perfecto para entender isto, e o que nos vai a pasar é que cada vez nos estamos alimentando peor. Xa o din as organizacións. A iso habría que añadir do efecto da Costa de Xaneiro. De feito, onte mesmo falábamos aquí como agora mesmo esta economía pendente da gripe aviaria e da dermatose nodular contagiosa, como di Miguel Ángel, pois dos cuestións que atañen o mundo animal e que nos están afectando a nós como consumidores.